De aquí a final de ano, a rede provincial de auditorios acollerá os chamados concertos da Ourensanía a cargo da Coral de Ruada. A aposta de Deputación pola Coral é inquebrantable. Dentro de 100 anos, o mellor non existe a Deputación, pero estou seguro que seguirá existindo a Coral de Ruada, porque estamos a falar dunha institución nosa. Estamos a falar dunha institución que solo vela, contemplala, escoitala, pois é un chamamento ao máis íntimo da nosa historia, a un pobo como Ourensán, culto, creativo, traballador, emigrante. En definitiva, son os mellores altofalantes da nosa cultura musical. A piques de cumplir os 100 anos de historia, a Coral mantén os seus obxectivos. Ten como misión mantela e difundila non só polos pobos e cidades de Galicia, senón tamén polo resto de España, Portugal e América. A súa labor ao longo destes 99 anos foi prolífica e abundante, e se ben o que se coñece máis é a transmisión da música instrumental e coral galega, tamén hai que recordar que, en principio, ademais de bailes, representou obras de teatro, que na actualidade estamos a retomar esta situación. Os concertos contarán cun repertorio ourensán na súa inmensa maioría. A Coral aproveitaba, ademais, para pedir que 2019 sexa o ano no que se dediquen as letras galegas a Xavier Prado Lameiro, petición que secunda a institución provincial.